hace Sisma del partido? Bueno, o primeiro mandarlle un aperto enorme a Lucía, que a ver se pode ser o menos posible esa rodilla, que vamos todos moi fríos, casi non nos deu ni para... non tiñamos ni ganas de celebrar prácticamente un empate que ten que ser moi valioso porque creo que o Guardés foi mellor, creo que o Guardés foi dominante no cómputo global do partido e creo que con raza, con carácter, xogando moi atropeladas, pero como formiguiñas, indo balón a balón, fomos capaces de igualar e incluso tuvimos un balón para poñernos por arriba e levar algo de reta para a cuarta. Bueno, creo que un partido para nós non estivemos ben a nivel defensivo, creo que perdimos casi todos os duelos individuais, non estivemos atinadas nas axudas, a portería non estivo ao nivel que nos ten acostumados, non é preocupante porque levan unha tempada maravillosa, pero temos que corregir, se non corregimos creo que nos vai costar moito sacar un partido de guarda. Nós temos claro que temos que corregir, o que temos que facer, temos que ser máis sólidas a nivel defensivo, intentar explotar máis o contraataque, que é unha das bazas que nos quedan cando non nos vai o ataque posicional. Estou triste por, bueno, non tanto polo resultado, sino polo de Laguna, que é triste, pero bueno, vamos a intentar repoñernos, intentar compartir unha alegría no partido de volta, intentar clasificarnos para unha semifinal que sería un éxito absoluto. Solo quero felicitar as xogadoras porque é certo que no descanso toca ser duro porque a realidade é que non estamos a facer as cousas ben, pero sinto moi orgulloso delas, sinto moi orgulloso do que están a facer e non quero dicir que a tempada é un éxito, será un éxito cando remate, non agora, e esperemos que non remate o sábado, e para nós ter unha bala máis, un partido máis na casa, tanto para Carlos como para min, que levamos moitos anos aquí e gustaríanos que este non fose a despedida polo menos na casa. Carlos, ¿qué valoración? Opino un poco lo mismo en cuanto a la defensa, que venimos también sólidas en toda la temporada y hoy no estuvimos muy bien en las ayudas, en los duelos individuales. Nos falta también correr y nada, el ataque, bueno, al final fue más de tener ganas que de hacer las cosas bien. Así que nada, un empate después de no haber hecho un buen partido, creo que es muy valioso. Y nada, vamos a Sangriña con una eliminatoria abierta y esperamos que se nos dé y poder mejorar las cosas. Y también coincido con Inma que el partido de la Unión no sea nada, sería una baja muy grande, pero hay que seguir y nada. Pues muy bien, muchas gracias y mucha suerte. Gracias.